Estamos aquí para denunciar a situación que está vivindo unha traballadora nosa de Correos de Boiro. Parecenos que non hai motivos ningúns que justifiquen que a día de hoxe siga aínda suspendida de emprego a soldo e, por tanto, pedimos a súa readmisión de forma inmediata. Imos escenificar a situación dramática que están vivindo os traballadores de Correos neste momento. Vai a ser un pequeno vía crucis. Cristo Redentor, salva aos carteiros. Cristo misericordioso, salva aos carteiros. Cristo purísimo, salva aos carteiros. Presidente de Correos, salva aos carteiros. Director de Correos, salva aos carteiros. Jefe de reparto, salva aos carteiros. Virgen María, salva aos carteiros. Cristo Carpinteiro, salva as carteiras. Cristo Purísimo, salva as carteiras. Cristo Misericordioso, salva as carteiras. Xefe tosigador, carteiro sufridor. Xefe tosigador, carteiro sufridor.